Agora pasou xa, e non hai paragüeiro que o arranxe. E é mellor calar por si acaso, por si volven e preguntan e che din: veña vostede connosco, que cho poden decir, e te levan, que te pode levar. E meten talí naquil cuartiño e pregúntanche: onde estaba vostede o sábado ás 2 da mañá? Eso por che preguntar algo. E ti non sabes que dicir. E soltanche un viaxe e aguantas, porque inda que non queiras aguantas, Eduardo. Aguantas ou te perdes. Aguantas como aguantan todos. Aunque despois os amigos che digan que ti non tes o que ten que ter un home, porque se mo fan a min, mordelles o corazón. Que todo o mundo é moi valente, todo o mundo. Pero xa se viu que cando entraron na taberna e preguntaron polo Roxo, ninguén se atreveu a defendelo. E iso que todos eran amigos dele. Pero cando lle dixeron: Roxo, veña vostede connosco, ninguén protestou. E agora o Roxo está apodrecendo. E o mal foi dil, que morreu por se meter onde non debía. Que o tiñamos ben avisado, que lle tiñamos ben dito: mira, Roxo, que vas a acabar mal, mira que vas por mal camiño. Pero il era testarudo e non fixo caso. Porque volta que todos os homes somos iguales e que temos dereitos. Home, sí, eso sabémolo todos, me cago na puta. Tamén o sei eu. Pero non se pode falar. Que non, home, que non se pode. E hai que aguantar e deixar os dereitos e as valentías a unha beira. E se mexan por ti, deixa que mexen, que por que han levar. E de nada cheval que vayas alí e lle digas: hai que estou eu, que son o irmão do Roxo, e veño a lles preguntar que fixeron do meu irmão. Que lle como fija do desgraciado que fose. Que non che val de nada, e vanche decir que eles non saben, que alá o xuez e o mellor cóllente. E mañá apareces tamén tirado nunha cuneta. E o que te azuce e che diga que non eres home, que non eres merecente de ser irmão do Roxo, dille que cale. Que a vida é así, e o que manda, manda, e o que non, non manda nada. Dígocho eu, Eduardo, dígoche de corazón, que a ti non te nomearon para nada. Para nada, Eduardo, para nada. Porque o meu fillo é testigo de que soilo lle dixeron: ten que vir connosco para arranxar un asunto. E o teu irmão díxolles que non iba, que il estaba bebendo e que non tiña ningún asunto que arranxar fora de alí. E entón eles sacaron as pistolas e xa non falaron máis. E o Roxo mirou pros compañeiros e preguntoulles: e que xa non hai homes? E eles calaron como a mortos. Pois outra cousa non se podía facer se non querían morrer todos ali. En aquel intre chegou a Sara e díxolles: onde levan o meu home? Pero non lle contestaron nada. Que eu penso que eles iban cocidos, que o Roxo era moito home e tiña medo de que se lle repuxera. Mandaron subir a camioneta blanca e marcharon con il cara ao monte dos Armadoiros. O demais xa sabes ti. Apareceu morto dun tiro na cabeza. Agora xa pasou. E é mellor calar. Tamén calou o médico cando lle levaron o fillo. Sonche cousas da vida e dos homes, que somos lobos uns pros outros. Coma lobos, Eduardo. Dígocho eu, coma lobos.